Nestas datas, mellor xuntos polo Nadal. A soidade faise máis evidente e para evitalo, a Xunta volveu pôr en marcha este programa, unha iniciativa na que participan este ano máis de 300 persoas. Moitos repiten experiencia e outros participan no programa por primeira vez. En total, 321 maiores de 60 anos que pasan estas datas acompañados grazas á iniciativa Xuntos polo Nadal. Nós non queremos que haxa ningunha persoa que non quere estar sola e teña que estalo. Por iso facemos ese programa, por iso queremos que vos coñezades entre vos, que cada ano vos encontredes e que sepades que sodes moi importantes para nós e que en deu todo durante toda a vida agora merece que os demais fagamos o posible para que estedes a gusto. O programa desenvolvese nas residencias do Carballiño e Panxón. Comezou na véspera de Noiteboa e vaise prolongar ata despois de Reis.